Benvidos, benvidas a un novo vídeo onde vos vou explicar como se renuncia e como se reclama o concurso xeral de traslados. Así que, sen máis, imos aló dentro do vídeo. Antes de comezar, vou vos trasladar tamén tres informacións moi importantes que debedes ter en conta. A primeira é que se tedes pensado pedir unha comisión de servizos, sexa de conciliación ou de saúde, non podedes renunciar ao concurso xeral de traslados. En segundo lugar, se o teu colectivo é o funcionariado en prácticas ou o funcionariado en expectativa de destino, que saibas que tampouco podedes renunciar. E por último, e tamén relacionada ca primeira información que vos trasladei, lembrade que a obrigatoriedade de participar no CXT para despois pedir unha comisión de servizo é só para quen poida participar no CXT. Digo isto porque hai persoas que estades no voso primeiro ano de definitiva e, lóxicamente, non podedes participar no CXT, pero sí que ides poder pedir a comisión. Pois ben, para renunciar e tamén para reclamar o CXT, ou incluso tamén vos vou falar de como reclamar se saístes excluídos da participación, para estas tres cousas ides necesitar dúas páxinas, que son a do CXT, que é a que estades vendo agora mesmo nas vosas pantallas, e tamén a páxina da sede electrónica da Xunta de Galicia, que é onde está a instancia que presentastes para participar no concurso xeral de traslados. Na páxina do CXT, o primeiro que tedes que facer, lóxicamente, é identificarvos, como a sempre, con chave 365, co usuario de educación ou co certificado digital, e unha vez dentro, ides ir aquí a participación e escoller o concurso deste ano. Agora, aquí, se baixades, imos facer primeiro a reclamación ao baremo, vale? Pois se tedes algo mal puntuado ou queredes reclamar algo relacionado coa puntuación do baremo, teríades que vir aquí á dereita, vale? Onde di reclamar baremo, aquí, vale? Entón, é tan sinxelo como pulsar aquí, e agora vedes que se abren en cada epígrafe do baremo un oquiño para escribir aí as vosas alegacións, vale? De calquera dos méritos que teñades no voso expediente, vale? Eu vou escribir aquí en titulacións de segundo ciclo, pois vou poñer aquí as vosas alegacións. E unha vez que rematedes de facer todas as vosas alegacións, o que tedes que facer é aquí abaixo, pulsar onde di guardar, vedes que aparece a mensaxe de operación realizada con éxito, e agora tedes que ir aquí abaixo de todo e pulsar envolver. Agora, aquí outra vez debaixo, na vosa instancia, vale? Fixadevos que se como a min tedes varias, tede en conta cal é a que asinastes e presentades na sede, que é a que vos van contar, vale? Entón agora o que tedes que facer é buscar o PDF destas reclamacións que acabades de facer, vale? E para buscalo, pulsades aquí onde di reclamacións, e vedes que vos sai unha mensaxe que vos di que o documento PDF envíambolo ao buzón de informes. Entón imos ao buzón de informes, como xa estamos registrados xa aparece directamente, e aquí está a alegación ao baremo que acabo de facer, vale? Xa abrimos, vedes que por aquí aparece o que escriben eu antes. Aquí está, aquí as vosas alegacións, vale? Entón, este documento gardádelo no voso ordenador onde vos queirades, vale? Eu vou no guardar pois no escritorio, que é onde menos cousas teño, así a topo fácil. Guardar, vale? E agora o que tedes que facer é ir á sede electrónica, achegar este documento e metelo na vosa instancia da sede electrónica, vale? Para iso, xa teño aquí aberta a páxina web da sede electrónica, entón pulsades aquí onde di a miña sede, identificadesvos con certificado digital, DNI electrónico ou chave 365, e unha vez que estades dentro, aquí tede cuidado porque tedes que buscar a instancia que presentastes ao concurso xeral de traslados e coa que estades participando este ano, vale? Eu, por exemplo, aquí teño varios procedementos que ningún é esa instancia, polo tanto, teño que darlle aquí onde pon ver todos buscar. Ben, unha vez que tedes xa todos os expedientes abertos, buscades o que teña o código este ED012A, participación no concurso xeral de traslados. E pulsades aquí onde di acción, vale? Aquí fixadevos que tamén está a renuncia, que será o que expliquemos a continuación, pero agora estamos facendo a alegación ou reclamación ao baremo, polo tanto temos que pulsar aquí onde di alegacións. Aceptamos este aviso. Agora tedes que cubrir os campos que aparecen por aquí, vale? Aquí simplemente di en relación coa solicitude presentada no procedimento que se indica, a persoa que asina o presente documento de conformidade co disposto no artigo patatín patatán, formula as seguintes, é dicir, aquí podedes, se queredes, se fixastes poucas alegacións por resumir ou poñer algo xenérico, por exemplo, alegacións
ao CXT. Despois aquí en documentación que se achega marcades este tic e aquí simplemente pois poñedes alegacións ao baremo do CXT ou algo similar. Agora seleccionades aquí o destinatario, que só vos vai aparecer a Subdirección Xeral de Recursos Humanos, e pulsades aquí abaixo en continuar. Agora, como vistes antes, guardei no meu escritorio o documento PDF coa alegación, entón teño que engadilo. Entón poño aquí alegación baremo CXT, gardo o documento e agora teño que subilo, pulso aquí, busco este documento no meu escritorio, que é este. Como vedes, hai aquí abaixo un aviso de que ten un nome moi largo e de que non o recurtan, non hai problema ningún. E agora, o último que vos queda é pulsar aquí onde di continuar. Agora vedes que tedes a solicitude que podedes comprobar que todo estea ben, e despois tedes tamén a posibilidade de descargar o propio documento que estades achegando, que son as alegacións que vistes antes, vale? Por último, o que tedes que facer aquí é pulsar en asinar e enviar. Eu non o vou facer para non darlle traballo á administración, pero vos cando o fagades, despois de que recibades o código, se o estades facendo como a min co chave 365 ou de que o asinedes digitalmente coa firma, se o estades facendo co certificado electrónico ou co DNI electrónico, vos o que tedes que ver na vosa pantalla son dous documentos, o xustificante de presentación e a propia instancia presentada. E ata aquí sería como reclamar o baremo do CXT. E ben, agora o que imos facer vai ser renunciar ao concurso xeral de traslados. Tedes que volver tamén á páxina de participación e aquí onde están as vosas instancias, agora o que tedes que facer é baixar ata baixo de todo e buscar este recadriño de aquí que di renuncia ao concurso. Entón, marcades aquí este recadriño, pulsades aquí onde di renunciar, vedes que a operación foi realizada con éxito e, de novo, aquí abaixo tedes que xerar este PDF que, de novo, vos vai mandar ao buzón de informes, vale? Entón agora ides outra vez ao buzón de informes, vedes que tedes aquí a renuncia, está aínda en proceso, así que vou actualizar para que apareza, xa aparece, volvédela a descargar, volvédela a guardar no voso ordenador. Esta sería a renuncia. Entón, eu, como digo, vou guardalo no meu ordenador, vou no guardar outra vez no escritorio, e aí estaría xa guardado no escritorio, vale? Entón agora temos que volver outra vez á sede da Xunta, o enderezo xa sabedes, sede.xunta.gal. Aquí na sede da Xunta entrades na vosa sede. Agora aquí o que tedes que facer é o mesmo de antes, buscar o voso expediente onde tedes a participación no concurso xeral de traslados, que lembrade que é ED012A. E ben, como vedes, está aquí, participación no concurso xeral de traslados, e aquí en acción, ao pulsar, vedes que agora temos a opción de renuncia. Entón pulsamos aquí, aceptamos este aviso. Ben, como estades vendo, aquí simplemente ides ter que cubrir aquí onde di motivos da renuncia, aquí cada un que poña o motivo que queira de xeito xeral ou concreto, iso xa é decisión vosa. Eu no meu caso vou poñer renuncio, vou poñer a verdade, renuncio por ter praza definitiva noutro corpo. Ben, aquí abaixo no destinatario o único que tedes que seleccionar é a Subdirección Xeral de Recursos Humanos, que vai ser o único que vos apareza, e agora aquí abaixo pulsades en continuar. Agora aquí engadides o documento que lle podemos chamar, por exemplo, renuncia, guardades, buscádelo no voso ordenador, no meu caso está no escritorio aquí, outra vez de novo non recorta o título, non pasa nada, podes continuar igual. Agora aquí abaixo pulsades en continuar, e de novo teríades a opción de revisar a vosa solicitude e o voso documento de renuncia, vale? Despois disto pulsades aquí en asinar e enviar, vai vos chegar un código ao voso teléfono móvil que ides ter que introducir aquí neste oco, e unha vez que recibades o código pulsades en continuar e vai vos aparecer na pantalla os recibos de que presentastes a vosa renuncia ao concurso xeral de traslados. E ben, por último, se o que queredes é reclamar a vosa exclusión do concurso xeral de traslados, o que tedes que facer é, na sede electrónica, simplemente buscar o expediente do concurso xeral de traslados, que é o ED012A, e pulsar aquí onde di accións e facer unha alegación exactamente igual como se estivese reclamando o baremo, coa única diferenza de que aquí non tedes que achegar o documento, lóxicamente, da reclamación ao baremo. Simplemente expoñereades os motivos polos que credes que debedes estar dentro do CXT e non excluídos ou excluídas.